En 2025, os bombeiros da Coruña realizaron algo máis de 2.000 intervencións, extinguiron preto de 250 incendios e rescataron 105 persoas. A cidadanía recoñece o seu esforzo e a súa profesionalidade. Demostrouno o seu paso o desfile co que os bombeiros celebraron o día do seu patrón. Non había urxencia nin tensión no parque de bombeiros, pero os efectivos estaban listos e as unidades móviles a piques de arrancar motores. Ás 10:30 comezaba o desfile. Es un poco ofrecerles y compartir con todos los ciudadanos y con todos los barrios de la ciudad, pues nuestro día. É o día de San Xoán de Deus, patrón dos bombeiros, e na Coruña quixeron celebralo barrio a barrio con toda a cidadanía. Nos sentimos bastante queridos, es nuestra relación. La prueba es que en el día de hoy nos han llamado de muchos sitios. ¿A qué hora pasamos por ese barrio? Mis niños quieren veros. A primeira en recibilos, con ledicia e aplausos, foi a veciñanza de Novo Mesoiro. A eles tamén gustalles moito todo isto velos e que pasen por aquí polo barrio, que tamén, bueno, hai danlle vidilla ao barrio. E, bueno, ela ademais xa tiña preparado o traxe de bombeira, así que xa salimos á calle. Pois rescatan, se hai fuego. Despois a caravana pasou por Mato Grande, atravesou os castros e rodeou a fonte de Catro Camiños para avanzar polo centro da cidade. Para deixar constancia gráfica do día, escolleron o mellor escenario posible ao pé do faro romano. Foi unha parada breve, o desfile proseguiu polo paseo marítimo, onde aínda quedaba algún despistado. Debe ser non sei, de marcha ou que sei, queran salir a tomar o sol, non sei. Feliz día para todos os bombeiros.